Isto forma parte dun proxecto que se chama Econoia, que pertence ao Plan Mar Limpo da Consellería do Mar, que canaliza fondos europeos. Este ano é a terceira edición de Econoia, dado o resultado positivo que levaron as dúas anteriores, pois aprobouse outro Fondo Social Europeo o ano pasado para iniciar a terceira campaña que é esta. Os estamos limpando desde toda a zona de Broña, Seca de Broña, Praia de Broña, Punta Requeixo, que é o entorno do Banco de San Cosme. Nos bancos marisqueiros había moita basura tirada e, claro, a contaminación pois acaba tamén co marisqueo. Desde o punto de vista ecolóxico, pois está declarada a zona Rede Natura 2000, é unha zona de especial conservación, polo tipo de hábitat que alberga, que é o esteiro. Entón, é un dos esteiros de Galicia mellor conservados. Esta conservación reflexase na produción marisqueira, porque todo o que se saca é de produción natural. Entón, a conservación deste espacio tamén revirte nunha produción económica importante. Pois hoxe estamos aquí para gravar as mariscadoras, onde están recollendo residuos, gravando, sacando fotografías e entrevistando a mariscadoras. Para facer un traballo sobre a limpeza das nosas rías. Pareceme algo o que o alumnado lle saca moito proveito dende moitos ámbitos, dende moitos puntos de vista. E aparte temos outras actividades, como pode ser a colaboración co vosso instituto, e tamén temos visitas guiadas a próxima fin de semana pola zona Rede Natura para que os propios mariscadores coñezan os valores naturais, porque é a zona de autorización da Cofradía de Noia, é a zona de marisqueo que teñen autorizado. Dentro do seu traballo non só está a extracción de marisco, senón tamén a limpeza dos bancos. Porque non sei do que vivimos, do que recolectamos do mar, entonces convénnos ter canto máis limpo mellor. E a praia é o noso sostén de vida, é o noso traballo, entonces é moi importante que a praia estea limpa para ben de todos e sobre todo para nós que vivimos deso do marisqueo. Porque é a nosa vida, é o noso labor, para mí é todo. O Instituto involucrouse nesto pola importancia que lle dá ao medio ambiente e ao cuidado do medio ambiente e porque lle parece unha iniciativa moi interesante a da Cofradía de Noia na limpeza do espacio onde traballan, porque non lle afecta só a ela, senón a toda a cidadanía. Este lixo venlle nos seus aparellos, cando eles están traballando, ou hai moitos neumáticos ou artes de pesca abandonadas, son bancos areosos pouco profundos que se traballa cun rastro, entonces eso diminúe a superficie productiva. Si o mar está contaminado e o mar ten lixo, non podemos vivir do mar. Canto máis basura, menos productividade e menos calidad. Afectalle moito mesmo as redes, que hai peixes que quedan enredados nas redes, morren, aves acuáticas, pero sobre todo estamos a coller os microplásticos, que son plásticos pequeniños, que son os máis peligrosos para o peixe e para o marisco, porque os comen. E despois nós comemos os berberechos, como niños sacamos as vísceras, eso tragamos todo, e para a salud eso é fatal. Porque eso nun futuro sí que pode afectar
o consumo, a salubridade do marisco que se poda producir nestes sitios, se non mantemos pois, os plásticos á raya. Síntome culpable por unha parte, porque nós somos quen tira toda esa basoira á auga. Pois que somos moi sucios, que non temos consideración do noso medio ambiente. Non justa, dá rabia, moita rabia, ver que a xente que se poda tirar así as cosas ao mar sin ter cuidado así do mal que se pode facer así aos peixes e a todo. Pois dame moita pena, rabia, que somos un pouquiño guarros en general, dame moita pena. Impotencia e tristeza, non? De que a xente, hoxe en día hai moitísimos contenedores, non é como antes que non tiñas onde botar o lixo, pero podemos reciclar, podemos facer moitas cousas e o mar está cheo de lixo. Pois é que aquí sácase de todo. Dende metal, plásticos, cordas, gomas... Pois o máis impactante, electrodomésticos grandes, lavadoras, neveras. Ese é o que máis me chamou a atención. Pois desde unha lancha un día aquí enorme que tuvemos que desenterrar sobre 5 metros, hasta rodas de trator grandes. Pero bueno, o das rodas tan grandes a min impactame porque ademais necesitamos ser moitísima xente para levantalas. Colchóns, espuma deste de corcho blanco, televisores, carritos de supermercado, asientos de coche, neveiras, motores de barco. Increíble o que tal ven parar ao mar. Levamos xa 2 anos facendo limpezas, pódese ver que mellorou bastante o estado de conservación en canto a lixo mariño de estes 15-16 kilómetros de costa que estamos limpando. Levamos retiradas 65 toneladas de lixo. No primeiro ano sacáronse sobre 55 toneladas. En el segundo o resto, o sea, se sacou unha porcentaxe moitísimo menor, creo que un 25%, 30% do que se sacou no primeiro ano. Eso quere decir que xa melloramos o estado de conservación de costa e queremos seguir mellorando un ano máis. Estivemos hoxe aquí, vamos voltar o luns, que cada ano se una máis xente e que sigan estas campañas de recollida de lixo. Nós, por exemplo, estamos concienciando con isto, non? Con limpar. 400 son mariscadoras a pé da Cofraría de Noia. Destas 400, 256 persoas están agora limpiando lixo. Son 256 familias directas que van a estar concienciadas. Pareceume moi boa acción e unha pasada toda a xente que está implicada. O que máis me chamou a atención foi o implicado que está a xente para recoller toda a xente que veu se está esforzando cada día en limpar as nosas rías. E tamén me gusta moito a participación do alumnado e o interés co que se involucra neste proxecto tan bonito. Tendríamos que empezar a tener más responsabilidad y dejar de contaminar tanto el planeta en el que vivimos. Educación nas casas, nos colegios e na mesma vida. Os que temos fillos, educar as novas generacións, de que cando van comer á playa, ao monte, ou a un paseo, que non tiren todo canto haxa. Porque non só están afectando o traballo das mariscadoras, xa que tamén están afectando as súas propias vidas. Pois que isto é a nosa vida, é o noso mundo, e se tiramos o lixo donde nós vivimos ou que nós comemos, estamos nos tirando o lixo a nós mesmos, e que estamos comendo o lixo. Que viñesen aquí e que visen a riqueza que temos e a riqueza que estamos destruindo. Que si todos participamos nesto, vamos a conseguilo. Temos que cuidar o mar, os ríos, os montes, temos que cuidar absolutamente todo. Porque é o ben para todos nós, é o futuro.
coida o medio ambiente e axuda a concienciar a quen este ao teu arredor a que o coide tamén. Desfruta da naturaleza e traballa para conservala. Non tires cabichas nin envoltorios fora dos contenedores que non correspondan. Se podes recoller algún residuo nos teus paseos, faino. Cando navegues, non tires o lixo ás augas e recólleo e despois deposítao en contenedores que haberá no porto. Os aparellos de pesca que non utilices non os deixes en calquera lado, porque poden caer ao mar. Reducir o consumo, reutilizar... E recicla todo o que poidas. Deposita o lixo en contenedores aceitados e cando estés na túa casa non os tires no váter. Asume a túa responsabilidade. Os teus xestos son importantes. O planeta é a casa de todos nós, temos que coidala. Polo ben teu, pero tamén polo do resto da humanidade.